Bueno, pois eu chamo-me Cati, traballo nun tanatorio en Padrón. Pois habitualmente traballamos por turnos, inda que bueno, aquí o tema dos turnos é un pouco máis complicado, como non se sabe cando vas a ter traballo. E solemos pois recoller fallecidos, repartir esquelas, tramitar coas familias, tema de oficina, de todo un pouco. Sí, nos achacámolo un pouco non só ao tema de dos fallecidos de COVID, que sí que se nota máis na segunda ola que na primeira, ou sea, nesta segunda parte que na primeira, sino tamén a xente que non puido acudir a citas que tiña programadas, a operacións que tiña programadas ou cousas así, xa polo tema da pandemia, pero achacar, ou sea, agravaron as súas consecuencias, por consiguiente, pois bueno. Sí, nos imos a traballar incluso dúas mulleres para recoller un fallecido, é sin ningún problema. Sí que é verdade que ainda sigue habendo ese estigma de si non hai un home, pois vamos a axudar porque seguramente non poden ou tal, pero ao final solucionamos sempre. Todavía sigue habendo bastantes máis homes que mulleres noutros tanatorios. Sí. Estás notando o tema de, das prácticas, xente que quere facer este tipo de cursillos de tanatoestética, tanatopraxe, sí que hai bastantes máis mulleres que se están unindo agora que homes. Bastante máis. Nada, supoño que curiosidade primeiro antes que todo, e sempre me gustou o tema de anatomía e de tratar con fallecidos. O meu era ser forense, pero como non chegou nin os cartos nin a cabeza, pois aquí quedamos. Sí, é un traballo bastante máis laborioso. Sí. Sí. É o tema de protegerse contra COVID e contra lo que non sabes si es COVID, que é bastante máis complicado que antes. Nun fallecido normal, pois solemos ir dúas personas, e sí que nos solemos proteger, pero máis mínimo, va, porque non sabes o que te pode vir. Pero nun fallecido de COVID sí que xa imos tres, sin duda, e buzos, calzas, guantes, máscara, todo o que te fai sudar, todo aí. Claro. Que moita xente, nos facémolo por ben para a xente, e a xente moitas veces encárasenos a nós, e temos problemas ao final sempre por eso, e nós estamos mirando por seguridade, para que non nos pase nada nin a nós nin a eles. Nós temos quedado confinados por culpa de xente que veu contagiada, ou por falar cunha familia que, lógicamente, se non sabía que estaba positiva, pero si sí quedou aos dous días, e ter que facer pruebas, ter que confinarse compañeros que lo hacen todo máis difícil. Non che quita que nun descuido ou en algo que ni siquiera ti te des conta, te vayas a contagiar. Entonces, ca xente maior, sobre todo cos da casa, pois intentas non estar moito, va, que tamén é unha jodienda. No noso campo, nin siquiera se plantearon vacunarnos dentro de X tempo, cando o resto da población, cousa que non me parece moi normal porque estamos en primeira línea de traballo con eles, estás en contacto con eles. Non intento fijarme en nadie, intento, pues, non sei, seguir a miña vida, supoño, sin máis. El día a día. Sí, aquí somos todos como familia, entonces ao final.